Hola, buenas tardes, ¿qué tal? ¿Cómo están? Quiero antes de nada agradecer a su presencia, por supuesto. En el nombre del director del museo pediríais disculpas porque hoy no puedo estar aquí, como saben. Fai unha semana, o Museo de Pontevedra devolveu ao goberno de Polonia dous cadros que durante a Segunda Guerra Mundial foron expoliados polos nazis a unha familia polaca. O seu director está en Polonia, invitado polo goberno polaco ao acto de restitución destas obras. Lamentablemente, por esta razón, non pode participar na presentación desta exposición Gabarrón Atlántico Ronsel de Saudade. Esta mostra está comisariada por Antón Castro e producida en colaboración coa Fundación Gabarrón, por suposto, co Museo de Pontevedra. Desde o museo agradecemos de tanto a Salvador como aos seus fillos, Cris e Rosmi Gabarrón, toda a axuda e todas as facilidades que nos puxeron desde a Fundación e desde o seu museo para levar a termos a exposición. Así que foi un placer traballar con vosotros, como foi un placer traballar co comisario, con Antón. Para mí é un privilegio presentar esta mostra, porque como responsable de exposición, xenéricamente como técnico de cultura, creo profundamente no feito de que o eixe dun museo, o que nunca debemos perder de vista, debe ser a comunidade, as persoas para as que traballamos e o territorio no que o museo se asenta. Por isto, sinto-me moi próxima ao traballo de Cristóbal, porque él, na miña opinión, pon no centro da súa obra as persoas, a nosa memoria individual e colectiva, a nosa historia e os grandes temas que nos ocupan e nos preocupan, e, ademais, é permeable ao territorio que habita. Por último, deixanos marxe para que ante as súas obras fagamos a nosa propia interpretación. Por todo iso, moitísimas grazas por permitirnos disfrutar nas próximas semanas dunha escolma do teu traballo. E sen máis, doulle xa paso ao comisario da exposición, Antón Castro. Boas tardes. Tratarei de ser minimalista. Gabarrón Atlántico Ronsel de Saudade. Trátase de enfrentarnos a un artista que ten unha gran trayectoria internacional desde fai moitísimos anos e que ten como epicentro da súa vida nesa relación que hai entre a arte e o mundo que ele está vivindo unha conciencia terapéutica. Para Gabarrón, antes que chegar a Galicia, a arte era unha terapia e a arte servía, e lle sirve, e lo dirá mellor que a min, para facer mellor o ser humano, non? Pero é un outsider, un home que dentro desa conciencia el traballa por proxectos, por series, en soedade, e por iso eu pensei, el tamén, porque foi un acto de complicidade, que tiñamos que acudir a Galicia a un individuo extraordinario como era Manuel Antonio, prematuramente morto, un home cuya poesía foi moi querida por Lorca, Manuel Antonio, o poeta vanguardista de De 4 a 4, que ao contrario de Alberti, que era un mariñeiro en terra, este era un mariñeiro real, era un mariñeiro que iba ao mar. De aí nace Gabarrón Atlántico. Gabarrón ten unha conciencia plural, porque ele naceu en Mula, en Murcia, por lo tanto hai un mediterraneísmo na súa obra, pero se reeducou, si se pode dicir así, a palabra reeducación é moi fidelista, moi cubana, se educou na adolescencia en Valladolid, por tanto hai unha identidade nesa multiplicidade castellana, e logo asume a partir de principio dos 80 nesa conciencia posmoderna unha identidade atlántica. O Atlántico é moi grande, que é a súa vivencia xa norteamericana en Nova York, un artista con unha triple, digamos, identidade ou con moitas identidades, como a mediterránea, a castellana e, por suposto, a atlántica, como el dice, das dúas orillas, que se complementa cando chega a Galicia fai uns 25 anos. E a Galicia xa viña moitísimo antes. De feito, a primeira obra que temos aquí, 101 pedras, 101 estón, é de fai 34 anos. Pero neste último cuarto de século, el ten o seu estudio, un dos seus estudios que comparte co de Mula, Valladolid e Nova York, en Bueu, frente á playa da Robaleira. Aí completa o seu ciclo atlantista, un atlantismo bioatmosférico, a luz,
a cor, a etnografía, a antropoloxía galega, eso que van a condicionar unha parte da súa obra e que definan o gabarrón atlántico. E Gabarrón ten unha multiplicidade na súa conciencia, contravindo a esa posmodernidade líquida de Bauman, donde todo se move, nada é estable, respostaría a esa visión fixa do que é a coherencia trascendente dun arte que se relaciona coa vida, de aquilo que sucedeu. Un crítico italiano o define moi ben, Demetrio Paparoni, cando dice: que queda da arte, que foi a arte desde Altamira e que queda da arte dispois da crisis do 11 de setembro de 2001, cando o mundo sufreu un cataclismo ca caída das Torres Xemelgas, empezou unha situación de pánico. O final, o que queda da arte é unha búsqueda da beleza, non só a beleza kantiana, que é autorreferencial, pero tamén unha aspiración ao sublime, a pérdida da inocencia e o rescate moral. El responde a esta posmodernidade que diríamos non líquida de Bauman, que cimenta o seu proxecto que se relaciona co ser humano, co home. Por eso todas as súas obras falan de amor, de desamor, de solidaridade, de paz, de xustiza, de dereitos humanos, de injusticia, pero tamén falan da natureza. El chega a reivindicar a memoria como algo proteico, e pode chegar hasta Altamira, ata Puerca, ou pode chegar hasta Stonehenge, ou como vedes aí nas obras que son un introito desta exposición. Hai que decir, e isto é moi importante, que Gabarrón rompe os muros do museo e sale do museo. O vemos aí con siega verde que aluden a un yacimiento paleolítico que está ao oeste da provincia de Salamanca, en Ciudad Rodrigo. Todas esas son referencias que nos ubicamos nun microcosmos que é Galicia. O gran poeta da vanguarda histórica da xeneración do 27 nosa, que é Manuel Antonio, no poemario de 4 a 4. De esos 19 poemas de 1928 collemos un, o cuarto, aquel que dice: armaremos unha rede de ronceles para recobrar saudades. Hai unha identificación, el que ama a poesía, traballou sobre poetas como Miguel Hernández, recentemente sobre Lorca, da mesma xeneración que Manuel Antonio. E Manuel Antonio fai esa singladura maravillosa, faina polo Mediterráneo, pero non importa, vamos a pensar co Mediterráneo e un mar do Atlántico tamén. No Constantino Candeira, e de noite, el solo, na popa, ante as estrelas, a lúa, o silencio, a quietude, a tranquilidade, reflexiona, e por eso el quere recuperar saudades, unha especie de melancolía positiva que él dimensiona en relación ao tempo. Esa visión de Manuel Antonio no silencio que une o presente, un presente que é continuo sempre, co futuro. Hai unha identificación de isto que asume Cristóbal Gabarrón. No fondo, é unha proxección de esa quietude, de esa reflexión, de esa tranquilidade. Un atlantismo proteico, un atlantismo poético que nos pode explicar esa estética que Nair decía da vida cando falaba de Cristóbal Gabarrón. O rastro da vida é o rastro do mar que deixaba o Constantino Candeira no roncel. Que é o roncel? Moitas veces, bueno, é unha traducción. Roncel é a pegada, é dicir, a huella, a estela que deixa pola popa, a menudo que vai andando o barco, movéndose a hélice, ese remolino que vai deixando, que é presente, pero un segundo despois se é pasado, presente continuo, é o remolino que vai deixando o barco pola popa. Unha metonimia
do traballo de él que se proyecta ao presente nunha interpretación que neste caso se acopla a súa mirada galega, buscando unha trascendencia, a mesma trascendencia que buscou en De 4 a 4 Manuel Antonio. A exposición reúne obras desde 1988, rompe a diacronía, calquer tipo de cronoloxía, e se ubica establecendo relacións simbióticas entre conceptos e iconografías, formas e colores. Calquera pode empezar a exposición por donde lle dé a gana. O importante é establecer unha relación. Nos pretendemos crear unha sola obra. Hai moitas obras, pero cando un entra, vai haber unha sola obra que marca a coherencia do artista que desde neno quiso interpretar a vida como aquel Giotto, niño que cuidaba rebaños, quiso interpretar a vida desde esa posición da estela, da saudade e da memoria. Moitísimas gracias. Quero agradecer públicamente o traballo maravilloso do Museo de Fátima, dos montadores da exposición, que sería imposible recrear a obra de Cristóbal Gabarrón sin o traballo quase imprescindible deles, e por iso teño que agradecerlle moitísimo a súa disposición sempre presta e o maravilloso traballo que mostra unha profesionalidade e un cariño ao traballo artístico extraordinario. Muchas gracias. Yo quiero empezar también agradeciendo al equipo, a Fátima, a Carlos, este hombre incansable trabajando, y a todo el equipo que me ha sorprendido. Yo estoy acostumbrado a estar en museos y estoy acostumbrado a hacer exposiciones en grandes espacios. Me ha sorprendido que en Pontevedra haya esta profesionalidad que no es normal. No es normal. Por tanto, agradecimiento total al equipo, agradecimiento al propio museo y agradecimiento, como no, al comisario, a mi amigo Antón, que, como se habrán dado ustedes cuenta, explica de una manera maravillosa, con unas palabras riquísimas y con unos conceptos que se ven según va hablando, en la parte de un gran intelectual, aparte de ser un comisario con una visión a largo plazo, es un profesor, evidentemente, de un nivel tremendo. Por tanto, muchas gracias, Antón. Muchas gracias. Y quiero también a toda la gente que ha participado, escritores, en el libro, en unos días estará, y a tanta gente que ha hecho posible esta exposición. Esta exposición, hace 5 años que se empezó a preparar, la idea era que la inauguración fuese en el momento del 20, el 20 hubo el COVID, con lo cual hubo que retrasar todo, pero siempre todo llega, y sobre todo cuando llega bien. Quiero agradecerles a ustedes, todos los que están aquí, los que han venido a estar con nosotros, intentaré no defraudarles. Lo que sí que hay, lo que hay en la exposición, es un sentimiento de amor y de necesidad de Galicia. Y la exposición, lo importante de esta exposición para mí es que este descubrimiento que yo tuve hace 25 años, ya de antes, yo ya expuse en Galicia hace, me parece que 50 años o 45 años, y aquí hay una persona que no sé... Que 44 años, bueno, gracias, Montes. Bueno, ya expuse aquí, yo conocía a Galicia muy bien, pero cuando aprendí a amar a Galicia, cuando empecé a que esas soledades mías que yo tengo en el estudio, pasarlas aquí como un elemento importante, fue hace 25 años. Descubrí un espacio en Bueu, que se ha hablado mucho, donde me integré de una manera casi como una piedra, como un árbol, en la propia naturaleza. Para mí el mar es un medio casi de transmisión para mi pensamiento, para ponerme casi en estado alfa, digamos. Bueno, lo que van a ver ustedes aquí es todo ese amor, todo ese cariño que he estado interpretando durante 25 años, que es una parte grande de mi obra,
la que ya está aquí. Hay mucha más obra con referencias a Galicia y creada en Galicia. Pero lo que vamos a ver aquí es limitado, tiene su tiempo y su límite, pero creo que da un buen perfume, yo creo que un buen trazo, ¿no? Un buen trazo, un ronsel de identidad y de cariño. Poco más puedo decir porque el profesor ya lo ha dicho todo y creo que cualquier cosa no podría ni meterse ni mejorarlo. Así que muchas gracias a todos y ahora que disfruten. Gracias.